Se celebra o Día Internacional da Muller e a Nena na Ciencia e dende o CICUS, un deses centros de excelencia, organizaron unha xornada dedicada a pôr en valor as investigacións das profesionais en materias como a química biolóxica. Alumnas e alumnos de bacharelato coñecen diferentes proxectos nos que están a traballar as investigadoras do Centro de Investigación en Química Biolóxica de Santiago. Tenía pensado si hacer algo de investigación en el futuro. Traballar en laboratorios con muestras e así. Descobren a importancia para as mulleres das áreas científicas de contar con referentes próximas e un apoio continuado durante a carreira. Que sí que poden tamén ser científicas e que os nenos tamén se sean conscientes de que todavía non hai igualdade neste sentido, que saiban as problemáticas que as nenas e as rapazas seguimos tendo a hora de escoller a carreira científica. É unha carreira de fondo moi longa, na que as etapas clave coinciden con etapas vitais das mulleres, das homes e das mulleres, pero nas mulleres está o tema da maternidade tamén. As mulleres que deciden ser madres xusto coinciden esas fases de estabilización e demais. O CICUS é un centro de referencia nacional no ámbito da química. Das máis de 200 persoas que traballan no centro, o 40% son mulleres. As cifras nos postos de investigación son aínda máis baixas. Ahora mesmo somos un 25%. E melloramos moito, porque hai 7 anos éramos un 12%. Entón, desde a dirección estamos facendo moitos esforzos por fomentar a atracción e a retención de mulleres con talento que se animen a ser investigadoras principais, a liderar as súas liñas de traballo, a progresar na carreira científica. A reducida representación femenina en postos de liderado é un problema global. Nos grupos de investigación só un 33% son mulleres. Con esta iniciativa o CICUS quere sensibilizar aos máis novos. No sé, se le da más importancia a los hombres y están más presentes que las mujeres. Hai moitos rapaces que non o saben, non saben este tipo de situacións, é importante informar. Tanto no laboral como na ciencia, habería que ver as desigualdades e loitar con elas para que podan dar un paso máis e estar como iguales. Queren plantar a semente da equidade dende as primeiras etapas educativas, a vez que animan a participación das mulleres na ciencia.